Unha solicitude conxunta a Xunta de Galicia por parte dos concellos de Lousame e Rois permitiralle a estes dous municipios poder adquirir un punto limpo móvil. A achega por un importe duns 81.000 euros financiará a compra dun camión 100% eléctrico, equipado cunha caixa basculante, grúa de 1.500 kilos e capacidade para transportar 8 contedores adaptados para a recollida selectiva. Non en todos os concellos pode haber puntos limpios fixos, e entón damos as opcións necesarias para que cada un opte por a mellor xestión para o seu concello e para os seus habitantes. Pero aí é certo que dependemos da cidadanía. E tal e como nos avanzaban os alcaldes, eles están facendo un traballo previo de concienciación e agora chega pois o segundo paso. E este paso pois ven a ser un camión que é 100% eléctrico, pero que, aparte de ser 100% eléctrico, pois vai a ter uns caixóns especializados para que, por un lado, se poidan recoller en seres voluminosos, por outro lado, se poidan recoller en seres que poden ser peligrosos, e dentro desa peligrosidade pois partimos dende electrodomésticos, pasando por baterías ou incluso por pilas. Tanto a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, como o alcalde de Rois, Ramón Tojo, agradeceron o apoio da Xunta, destacando a importancia deste servizo para facilitar a correcta xestión dos residuos nas zonas máis afastadas da recollida convencional. Pedímola conxuntamente, unha porque é mellor para xestionar, para cofinanciar, e tamén porque somos dous concellos que non temos punto limpo. Sempre a colaboración, tuvemos outras subvencións en conxunto, sempre funcionou super ben, e así vai a ser esta vez tamén. Que a unión dos concellos, da unión de forzas, fai que estas axudas pois se poidan acadar, porque ven que cando hai un interés, sobre todo dos concellos que non temos puntos limpos. Entonces eu creo que esta é unha cousa moi importante, porque a veces nos encontramos con que ven algunha denuncia do Seprona que no monte hai cousas tiradas en seres, hai que recollelos, hai un traballo moi arduo detrás e hai que facilitar o máis que se poida ter un rural tan bonito como esta vista que temos aquí, ou no noso concello tamén hai que preservar o rural. Para preservalo tamén hai que poñer medios. O punto limpo móvil permitirá recoller residuos como papel, cartón, plásticos, vidro, metais, baterías, voluminosos e restos de poda, reducindo as emisións de CO2 nunhas 7,7 toneladas anuais.